O fanzine de Lemos estirou a alfombra vermella para entregar as estatuillas da súa 8ª edición que rematou despois de 5 días de exhibición do mellor cine fantástico e de terror na comarca. Na gala celebrada na noite do sábado na Dega Algueira, a actriz lucense Beatriz Serén deu a coñecer os 3 premiados do certame a mellor curtametraxe nacional, internacional e galego. Canibalismo, de Diego Avalle. Canibalismo, El Semblante e COVID Love foron as curtas gañadoras. O film Loop, de Pablo Polledri, recibiu unha mención especial e oro do realizador monfortino Manuel Valcárcel, levouse o premio do público. O xurado do que formou parte o Goya a mellor actor revelación, o soberino Chechu Salgado, destacou o altísimo nivel dos traballos presentados nesta volta do certame tras a pandemia. A clausura asistiron os 3 alcaldes dos concellos da celebración do festival. O rexedor monfortino, o tamén presidente da Deputación, institución colaboradora no evento, destacou o importante papel do audiovisual lucense como motor económico na provincia. Esta nova edición do fanzine de Lemos, que contou con mesas redondas, estivo dedicada á relación entre o cine e os videoxogos e conmemorou o 20º aniversario da estrea da película Resident Evil.